amable, Foy San Jerome, o cambiarme a súas lentes. Agora temos que buscar o home importante. Hai moita xente, como sabemos quen é? Ponte, onde vas? Vai cara ese busto, imos. Hola, nenos, que tal? Chámome Alexandre Bóveda. En Pontevedra falan todas as estatuas. Hola, Alexandre, non te aburres de estar sempre aí? Que va, desde aquí vexo pasar a moita xente. É moi entretido. Coñeces a Benito Soto? Por suposto, coñezo a todos os galegos. E sabes onde está o seu barco? Na praza de Valentín García Escudero. Cando non está ali, está na praza da Peregrina. Sempre anda a buscar a cuncha de vieira máis grande do mundo. É que estamos a axudarlle a topar o seu tesouro. Non sabe onde escondeu? Ah, este Benito Soto ten moi mala memoria. Queremos dicirlle que temos as lentes máxicas de San Xerome. Permitidesme un par de consellos. Por suposto! Ás veces, as cousas que están máis á vista son as máis difíciles de atopar. E sede sempre vós e xenerosos. Veña, ido ao barco pirata, pero non vos fiedes moito del. Por qué? Porque é un pirata. Grazas por todo, Alexandre. Veña, ímonos. Moita sorte. Wow, acompáñanos a coñecer o barco pirata. Podemos xogar ali un boanaco e buscar o código QR. E non esquezas o que dixo Alexandre. Os piratas non son de fiar.